O 25N conmemorouse na Deputación de Pontevedra co arranque dunha nova edición do programa Mulleres en Acción, Violencia Cero. Hoxe foron a compañía do Elirium e Mónica Denut as protagonistas da primeira performance desta 8ª edición. A súa proposta, Corpos de Abismos, é a primeira das 25 que percorrerán toda a provincia. Este acto reivindicativo, este é un acto de loita, é un acto no que as mulleres en todo o mundo berramos xuntas contra as violencias que padecemos dende que nacemos polo feito de ser mulleres. Neste Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, a Deputación centrou o seu discurso no rexeitamento dos posicionamentos negacionistas, facendo un chamamento a tecer alianzas dende o feminismo. A sociedade ten que levantarse en contra de que este ano van 38 mulleres asasinadas. Que rápido se dice, 38 mulleres asasinadas. 1168 dende o 2003. Que pasaría se os asasinados foran homes? Que pasaría se foran víctimas de outros terrorismos? Tamén participou no acto a xornalista Montse Fajardo. Na súa intervención leu o manifesto que elaborou pro Concello de Pontevedra. Neste caso, o discurso dirixiuse aos homes para reclamarlles que reaccionen fronte á violencia machista.